O PSOE de Rianxo reclama máis diálogo ao goberno local para avanzar en diversas cuestións que favorecerían os veciños. Os socialistas piden un trato igualitario nos plenos da corporación. Hai case ano e medio que Rianxo en Común goberna en minoría no municipio rianxeiro, algo que non está a ser doado. O PSOE local, encabezado por Óscar Rial, ven de pedir máis diálogo ao equipo de goberno para poder avanzar en cuestións que mellorarían a vida dos rianxeiros. Mais o Partido Socialista é insistente, como xa mostramos no último pleno de outubro, que necesitamos unhas reglas de xogo claras e un marco de funcionamento plenario claro. A exposición que se fixo no último pleno por parte do alcalde, bueno, pois manifesta un pouquiño o que nós lle estamos dicindo, é dicir, esa falta de transparencia, esa forma de actuar, e nos refrendamos nas palabras que lle dixemos en pleno, en actitudes dictatoriais, é dicir, non ten nada que ver con memoria histórica, non ten nada que ver con víctimas franquistas, sobre todo porque o Partido Socialista ese mismo día asisteu a concentración e exposición que fixo a Asociación de Memoria Histórica aquí en Rianxo. Quen reafirma o seu compromiso e a sensibilidade que hai no partido con esa cuestión. Rial sinala que se trata dunha cortina de fume para non responder ás preguntas que os socialistas fixeron en pleno. Desvía a atención para expoñerlle exactamente eso, a falta de transparencia, a falta de comunicación. Os veciños votan 4 meses para poder falar con el. O Partido Socialista leva desde abril con información solicitada por escrito e sin resposta. E o que aconteceu este último día no pleno, bueno, e xa no pleno pasado, pois refrenda exactamente eso. Nós lle preguntamos cal é o funcionamento do pleno e el nos dice que ele é quen xestiona o pleno. O Partido Socialista non lle deixa replicar e ao Partido Popular pois parece que sí que lle deixa replicar no mismo pleno. Lle preguntamos o funcionamento e nos di que ele é quen determina o funcionamento e que ten que ser de ser así. Sen embargo, recorda que no pleno de setembro o tenente de alcalde, Julio Alcalde, si lles deixou replicar. Porque temos un acordo escrito entre os diferentes grupos para poder facelo. En preguntas escritas non queremos ningún trato de favor, non queremos absolutamente nada distinto que non lle corresponda ao resto dos grupos, o queremos é un trato igualitario. Entón, unhas condicións claras para que nos podamos organizar, darlle voz á veciñanza e que a finalidade sea eso, poder transmitir e canalizar de forma segura e tranquila. Non queremos broncas, non queremos disputas con nadie, queremos que poder participar e que as reglas de xogo sean claras para todos. O 2 de abril do 2024, Rianxo en Común e PSOE de Rianxo firmaron un acordo no que se recollían unha serie de puntos a cumprir. Sen embargo, Rial non sabe en que punto está agora mesmo ese pacto. O Partido Socialista de forma incondicional aprobou o POS. Aprobou as dedicacións exclusivas tal como aparecía reflexado e marcamos unhas líneas directrices moi claras, unhas líneas estratégicas para aprobar os orzamentos. Aspecto que non se dou e o estamos vendo. E aparte había un decálogo de situacións que había que ir traballando e abordando ao longo destos meses. E iso que lle preguntamos a Julián Bustelo, que lle explica a veciñanza en que situación está ese acordo. Os socialistas témolo claro. É dicir, non hai ningún punto cuberto a excepción da aprobación dos salarios que lle fixo o Partido Socialista. E ele expón que ese acordo non vai adiante simplemente porque nós non aprobamos uns orzamentos. Cando a voluntad, e o manifestamos de forma reiterada, era chegar a un acordo para poder facelo. E lamenta que a actitude do goberno local sexa tan pechado ao diálogo como se estivera en maioría. O Partido Socialista está aí, se xa lle explicamos en pleno, para axudar, para poder transmitir as nosas propostas e, sobre todo, para ser escoitados, que é o que lle corresponde facer a un goberno que alardea de participativo, de consenso. Non, é dicir, temos que intentar apartarnos desas situacións e abogar realmente porque cheguemos a acordos, que é o que lle repercute de forma positiva a veciñanza aquí en Rianxo.